Arrancamos o comer e falar, bueno, xa facía tempo que tiñamos ganas desta charla, porque a verdade é que estábamos todos con un pouco pendientes de cando poderíamos dar a nova da volta dun restaurante importante en Galicia, especialmente na provincia de Ourense, pois que daba unha nova fai uns meses que pechaban a súa ubicación xa coñecida por todos para cambiar de ubicación. Estamos falando do restaurante Miguel González e estamos agora con Laura Novoa e con Miguel González ao outro lado da pantalla. Como estamos, rapaces? Que tal, boas? Pois, bueno, aquí estamos, impacientes, esperando, contando os días e a vez, pois, fanse nos curtos para preparar todo o que temos pendiente, pero ben, ilusionados. Bueno, contádeme un pouco, porque, bueno, estabades nunha ubicación en Pereiro de Aguiar na que levabades feito un traballo brutal para posicionar o proxecto e para que todo o mundo descubrira ese traballo, lograbades esa estrela Michelin máis que merecida e que non se augurábamos fai uns cuantos anos. E de repente, que ocorre? Por que tedes que de repente ou por que decidides cambiar de ubicación? Pois porque, bueno, levábamos anos xa, sabes isto de cando sufres en silencio e nadie se entera e tal. Pois bueno, levábamos moitos anos xa pasando unhas dificultades coa propiedade da casa e bueno, ahora xa se pode decir, estábamos todos os días temblando de que alguén se dira conta do que estaba acontecendo ali realmente. Chovía por todos os lados, entraba frío e tal. E claro, tes que recibir na casa todos os días esa xente que espera que sexa un restaurante maravilloso no cual eso vai a ser un delirium de alegría cando entres ali e nos temblando porque non queríamos que se viran todos os defectos que tiña esa estructura, non? Entonces, pois, estábamos desexando e desesperados en poder tornar de lugar para onde fora, pero en la casa del terror, ¿no? Y bueno, un día paseando por Ourense, despois de tantas veces que os clientes, amigos e familiares dicían vide para o centro, porque hai máis posibilidades. Non somos de pobo, como vamos ir para o centro? Pero ao final, bueno, é un negocio, non? E tes que mirar o millor para a, o saneamento do negocio e ao mesmo tempo as posibilidades que lle podes dar aos clientes para que veñan máis facilmente. E iso o reunía un local que paseando por ali, por a Alameda de Ourense, por a plaza de Abastos, pois Laura me dixo ese es el sitio. Ese es el sitio. Pero tú me ves a mí, tú me ves a mí, un tío que non ten nin pa nin pa comprar unhos huevos frescos na plaza que ellos ten que dar a súa nai. Eh, me vou a meter nese baixo. Loita, o peleo. O peleamos con moito cariño e ilusión, porque non había outra cousa, e saiu adiante, tío. E agora estamos enamorados de ese local. Bueno, é que, claro, eu que sei, ben, ademais, todo o esforzo que hubo detrás da ubicación anterior do traballo feito nese restaurante, son consciente sei o duro que foi ese camiño percorrido, non? Claro, en todos estes anos pasaron un montón de cousas maravillosas que vos levaron a estar ao punto no que estades agora, porque, Laura, quen se iba a decir a ti que ibas a estar de xefa de sala, non? Pois sí, totalmente. Que me iba a decir? É que puxen copas hai moitos anos e cando deixei dixen, non, de hostelería non quero saber máis na miña vida. E bueno, aquí me tes. A vida é así. Ves como non podemos decir deste No, agua non beberei? totalmente, no, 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 é así. Bueno, pero son anos maravillosos os que, bueno, meticheste de cabeza nesto, nos que tedes unha maravillosa vida en común cunha criatura maravillosa por aí, son cousas que imagino que animan por riba das complicacións, dos problemas, non? E que vos levan ademais a estar con este convencimento, non? Sin duda tú me coñeces
desde hai anos. E son unha persona moi sencilla, moi llana, na que solo necesito unha persoa que me dé ilusión ao lado. Non necesito nada máis. Laura me daba ilusión, me daba cariño, me daba alegría, me daba mirarme cos ollos transparentes jová. Entonces, eso te leva a intentar facer todo o que faga falta. porque, bueno, e ela a levou a meterse no mundo da restauración. Tal cual. E para min, xo digo sinceramente, ainda o dixo José Carlos Capel cando nos viu a visitar a casa, que de feito a nominou como unha das mellores Sí, Pino. xefas de sala a revelación de España, porque é a naturalidade coa que ser Laura sirve e atende ás persoas, non? Con esa humildade, con esa sencillez, con esa benvido a casa. Pero ese benvido a casa de corazón, non de outro xeito. Entonces, que vas a pedir máis? Nada máis. Pero fíxate unha cousa, Miguel, que importante isto que estás dicindo, non? Porque ao final esta é unha profesión, tanto a da cociña como a da sala, que sí, necesitas coñecementos, necesitas, evidentemente, unha aprendizaxe, pero necesitas ter unha actitude. Cousa que a moitos estudantes que salen das escolas, e isto temos falado moitas veces, poden ter moitas aptitudes, pero se non teñen unha actitud para esta profesión, bueno, está demostrado que para valer nesta profesión hai que ter unha actitude, non? E se ve que esa actitude é a que fai que Laura de repente se poña como xefa de sala, de repente un día recibe unha nominación, imagino que inesperada, como, quero decir, pero é unha cuestión de actitude. Está demostrado unha vez máis de que se hai actitude, un pode poñerse as pilas co que sexa, non? Sí, eu de feito cando chegou a nominación que Capel nos chamou, lle dixen, no, mira, pero que eu realmente non veño o sea, me daba como corte, porque dice, eu non veño desto, isto non é o meu, non é para que eu me formei e demais, pero bueno, non, insistía, non, pero eu me sentí moi ben atendido, bueno, pois ojalá todo o mundo se sinta así, desde logo que di Miguel, nós o que facemos é de corazón, sempre, e con moita humildade, e bueno, se a xente, eso, tratamos de que a xente veña aí e se sinta como na casa, cómodos, que se marchen felices, e, bueno, pois se o conseguimos, pois maravilla. E despois, por lo que decías antes, claro, tiñamos todos eses problemas coa casa, claro, por outro lado tamén nos pasaron cousas boas, estando ali, Moi que, boa. bueno, pois naceu a nosa pequena, chegou a estrela, e, bueno, tamén tens que darte co bo, porque senón, dices, madre mía, Sí, pero esto... naceu a pequena respirando humedade. Sí, sí, Xa. sí, sí. O sea, Y eso, pues bueno, ahora estamos contentos de saber que nadie o notou. sí. Correr páxina, punto, xa está. Pero sei porque hai un traballo detrás. A xente Claro. debe de valorar estas cuestións dende o traballo que hai detrás para facer que a experiencia, a pesar de todo, sexa o que estaba sendo. Fora o máis complicado, non? Tratar de que tú psicolóxicamente estuveras o 100% para obviar o que está pasando cada segundo na túa casa, Claro. e centrarte no que aparece pola porta, e que a comida che salga ben, e que non se che rompa un corcho a abrir unha botella, e nas de Dios. Entonces, E fagas outro burato. sí, con respecto ao que farades, mira, eu penso que estamos vivindo unha vida tan superficial, tan tonta, que atoparse con personas normales quizáis é o que ahora necesitamos. Non? E iso é o que nos damos, porque non sabemos facer outra cousa que ser llanos e humildes, tío, que é de onde vivimos. Entonces, quizáis esa a clave do noso éxito. Por certo, como xestionache desa situación no tema da estrela? Quero decir, porque coincidiu xusto que a decisión prácticamente do peche ou o cambio coincidiu xusto coa renovación das estrelas, non? A vos, como quedou o tema? Se vos retira porque coincide que está despechado, se mantén, como é o tema agora mesmo? Bueno, foi un tema que, a ver, íbamos a iniciar unha obra, un cambio de ubicación, entonces, pois, falábamos con arquitectos, necesitábamos facer a obra entre esta data e esta outra data para evitar que
nos quedáramos fora de Michelin ou neste caso tamén fora de Guía Repsol, eh, por datas, non? Porque eu entendo, son guías nas que a xente vai ao ordenador ou ao teléfono e se non estás activo, pois tes que salir da guía, non? Eso é o que nos fixeron. Si é pouco tempo te manteñen na guía, si se prolonga ese tempo máis do normal, como foi o noso caso, pois claro, entonces non lle van a dar información, digamos que engañosa a xente que está buscando restaurantes, non? Entonces, pois decidiron facer un stand-by, apartarnos do que é a guía deste ano, co fin de que se comprometían a que cando volvéramos a abrir, nos volvían a vir a inspeccionar e esperemos que cos archivos aí guardadiños do que fixemos hasta ahora, non? Que entendo que non, quero pensar que non vamos a partir de cero, porque así foi o que dixeron. De feito, non nos quitaron a estrella porque o fixéramos mal, nos quitaron a Claro, estrella porque debido ao cambio de ubicación e as obras se retrasou demasiado e nos quitan do mapa. joder, oiches, Miguel, que a cantidad de veces que temos falado do traballo que levas feito nestes anos, non? E tamén me permitides a expresión, é unha putada, non? Que xusto cando consigues un reto persoal que había aí marcado, joder, que no que se levaba loitado moitísimo tempo, coño, que coincida xusto ter que tomar unha decisión nese momento. Estamos contentos, sabes por qué? Estamos contentos. Estamos contentos porque lle temos que atopar o lado bo. Entón, dígoche, é unha maravilla recibir unha estrela Michelin, claro que o é, por suposto que o é, pero é que temos a boa sorte de que nós a recibimos En 2020, plena pandemia. Sí, pandemia a través dun ordenador, como estamos ahora tú e eu. O sea, tú me dices ahora, Miguel, has recibido una estrella Michelin. Y yo, muchas gracias. gracias. ¿Y la gala dónde está? Solos na casa, que non se podía disfrutar con familiares y ahí estábamos. Y la gala y la fiesta, que es con que Claro. soñas tú, ¿no? Con que soñas tú. Y dices tú, ostras, me gustaría estar un día allí para tal. Joder, tamén estar ao lado dos demais, non? Que admiras e dicir, pues bueno, me alegro de coñecerte. Pues no, en casita, ¿sabes? Casita, En claro. casita. Y entonces ahora estamos contentos porque o Gallá, pois cando decida Michelin, si decide pois volvernos a dar a estrela, pois poder ir os dous, poder disfrutar dese momento, decir, lo conseguimos. Joder, qué bonita es la vida. Y punto. Y eso es lo que... Esa é a actitude. Outra vez, a actitude que é importante, Sí. E se non Bueno. tamén lle digo a Laura, mira, e se non funciona e non hai guía, non hai estrela Michelin, montamos unha parrillada punto e nos poñemos a Churrasco, levar pulpo, patata. claro, levar cartos po bolsillo, non pasa nada, o sea, Bueno, vos apuntade na xenda que a finais de ano vos tocará ter que ir a gala, xa o tedes apuntado aí na xenda, vale? De momento hai unha data máis importante que é o 28 deste mes. Tedes todo xa preparado, tedes todo xa listo, tedes reservas pechadas de xente que estará agardando fai tempo? Todo listo? Non. Encantaríanos dicirche que sí, pero non. Nos queda unha semana que vai ser de tolos, pero chegaremos, non pasa nada. Se algo coincidimos, por sorte, pois non nos poderíamos entender. Miguel e máis eu que facemos, somos así todo como de último momento. Entón, xestionamos ben ese estrés, pero bueno, nos queda moito traballo. A verdade que... queda mellor dito de improvisación. Improvisación. Claro, claro. Que pasa? Que chegou un momento que tiñamos que marcar unha data, porque senón, se te deixas levar e tal, se levamos pechados desde outubro arriba, Outubro, sí. necesitábamos poñer unha data para abrir, para iniciar reservas, a xente, a verdade, que sempre nos preguntaba pola rúa, todo o mundo, dixemos, temos que poñer unha data e temos que chegar, xa está. Isto é como cando tes un exame e sabes que para ese día ten que estar preparado, pois isto é igual. Quédanos moitas cousiñas aínda, pero bueno, que esta semana estaremos a tope. As reservas, a verdade é que abrímolas o 18, esta semana. Moi ben, aproveitamos para dar as gracias a todo o mundo, porque, bueno, a verdade é que a xente nos preguntaba, pero a veces non sabes, a xente a mellor che pregunta cando abrís, e despois igual chega o momento e non reserva, Claro. pero bueno, moi ben, estamos nese sentido moi agradecidos. A verdade é que a xente creo que, bueno, tiña ilusión tamén de volver,
non sei se tanta como a nós, que nos temos un montón, de poderlles ofrecer algo o mesmo, igual que o que facíamos ali, pero renovado polo local e por todo o que conleva, e aí desexando, xa digo, estamos en capilla, como se suele decir, pero moi estresados. Me imagino. Esta vai ser unha semana complicada. Eu non quero afondar agora en detalles. Prefiro que dentro de 15 días voltemos a falar unha vez arrancada a máquina outra vez, porque, insisto, non é nada fácil o que estades a facer. Eu quería lembrar a xente que o día 28 abre as súas portas o restaurante Miguel González, non? E que están abertas as reservas, espabilade, porque isto vai ir enchendo a xenda e ao final vai a pasar o de sempre, que tes que cita para comer dentro dun ano. Quero desexarvos de corazón moitísima sorte, ou moita merda, como se di no dos artistas, porque, insisto, porque sei o esforzo enorme que hai detrás de todo isto, que me alegro un montón xa que se abra esa porta oficialmente, agora toca currar outra vez, non queda outra. Sí, no, toca currar porque non só é o bonito de ai, abrís outra vez. No, é que levo 6 meses sin cobrar en duro, entendes? Claro. Entonces eu necesito traballar. Claro, e eso, esta reforma foi un esforzo brutal que non hai nadie detrás, simplemente Laura que se uniu a te doy mi nombre para que te deje dinero y punto, y ya está. Y no hai nadie detrás, co cual é un esforzo tremendo que o gallá que a xente o entenda así nos visite moitas veces porque os necesitamos. Nós tamén, os que somos amantes da gastronomía, necesitábamos tamén que voltarades, co cual, alegría doble. Rapaces, Laura, Miguel, Laura, toca darlle duro, pero alegrome moito de verdade que volte a arrancar a maquinaria e que vos poñades aí a tope, on fire, como se suele decir, Pois moitas gracias. Moitísimas gracias. Solo a tope estamos. Solo decir que estamos na Alameda de Ourense, non? Na Alameda de Ourense, frente á Plaza de Abastos. A 1 minuto e 10 segundos das termas de As Burgas. Que a ver se as abren dunha vez. Eso é, sí. Tamén. E outro bueno, Praza Maior, bueno, ali... Eso xa falaremos noutra ocasión. En todo caso, apuntade na xenda. En 15 días voltamos a falar. Quero saber como arrancou todo e quero fandar máis na proposta e todo eso. Pero o que quería agora era anunciar esa apertura e enviarvos dende aquí, dentro Comer e Falar, como sempre, os mellores dos desexos para esta aventura, rapaces. Bueno, pois nada, un biquiño para ti, para as nenas e para toda a xente que está aí detrás, que seguro que